Ola, boa tarde. Ben, en realidade, hoxe non veño a falar tanto como psiquiatra como médica en xeral, porque vos vou falar sobre todo de cosas que me pasaron durante o tempo de formación. Cando estás facendo a residencia, a formación como médico especialista, é bastante frecuente, non é obligatorio, pero casi todos o facemos, facer unha estadía, un período, no que te formas noutro hospital. No meu caso era un hospital noutra comunidade autónoma, noutra parte do Estado. Cando faz esta estadía, métenche moita caña e moita presión co tema de que ti esa imaxe do teu hospital. No? Todo o mundo che di, esa imaxe do teu hospital, no hospital ao que vas. Como se alguén realmente se fora a formar unha idea de que tan bo ou tan malo é o teu hospital, polo que ti saibas ou deixes de saber. Pero o caso é que ti vas ali en plan balado publicitario. No? Vas como visite o clínico. E eu iba un pouco así, no? con esta presión. E o primeiro día, eu chego ao meu hospital de destino e atopo un papel en riba da miña mesa que só pon, era unha petición de consulta, e só pon, síndrome do noroeste. E claro, presión de ser imaxe do meu hospital, primeiro día, nese momento pasou por diante dos meus ollos toda canta síndrome rara eu me estudara ao longo da carreira e o único que podía pensar é, isto non é pregunta de Mir. Entón, nese momento, chegou o meu titor, que por sorte tamén era galego, e mirou-me así como con sorna e díxeme, que? Esta non a sabes. E eu nese momento dixen, agora é cando me devolven como se fora un paquete defectuoso de Amazon. Pero non, el non parecía tampouco disposto a devolverme, de feito, colleu o papel e fomos ver o paciente que tiña a misteriosa síndrome do noroeste. Total, que chegamos ali, era un señor normal que contaba unha historia super anodina que, ademais, non me lembro moi ben, pero ata diría que non tiña nada que ver coa psiquiatría. Co cal, eu estaba aínda máis desconcertada sobre a natureza daquela extraña síndrome. Ata que chegou outro médico, que era o que nos chamara, e explicoume en que consistía a tal síndrome do noroeste, e díxome. A síndrome do noroeste é unha entidade caracterizada pola imposibilidade de comprender o que di o paciente debido á nula especificidade das súas respostas e o idiosincrásico das expresións que utiliza. Claro, de repente, a mí fíxome a luz. Porque o señor normal, en realidade, era un señor galego normal. Que, ademais, falaba un español bastante decente. Co cal, eu seguía sin entender por que outro médico nos chamara. En realidade, o que estaba pasando é que lle estaban pedindo cosas moi pouco razonables. Porque todo o mundo sabe que o tempo é algo relativo e a dor é algo máis relativo aínda. Así que, pedirlle a alguén que poña unha data, minuto e resultado ao inicio dos seus síntomas, que diga que puntúe a súa dor nunha escala do 1 ao 10, cando todo o mundo sabe que aínda me vai mal é unha dor moderada grave e que máis ou menos xa che vai aló é un corte temporal que se pode ubicar perfectamente entre os 3 ou 4 días e menos de unha semana, pois a mí non me parecía razonable. Claro, despois resultaba... Despois, resultaba que aquí dábase o fenómeno contrario. Ah, por certo, que se me olvidaba. Moito tempo despois, vien a saber que o famoso síndrome do noroeste tamén se denomina factor Lugo positivo. Cando volvín ao meu hospital, atopeime con que aquí se daba o fenómeno contrario. Tiñamos un compañeiro que era de Burgos que durante todo o primeiro ano levaba unha libretiña na que iba apuntando todas as expresións que non entendía dos pacientes e máis ou menos unha traducción aproximada porque era imposible atopar unha traducción literal. Entón, andaba detrás de ti preguntándoche Iria, Iria, que? Deume unha volta. Cosas así. Entón, imaginadevos. O percal era este. 4 da mañá, despacho, cheo de residentes medio mortos de sono. Eu, dándolle voltas a un café, a miña amiga da ciruxía facendo bicho bola nun sofá, que ninguén entendía como podía dormir ali, dormía super profundamente. De feito, un día incluso lle colgamos un cartel que poñía non reanimar. Entón, aparece este compañero de Burgos, abre a porta e dime, Iria, que significa vaime mal? E inmediatamente despois entra unha enfermeira correndo no despacho e berra, parada! E así foi como o noso compañero entendeu
que vaime mal podía ser calquera cousa, un ictus, un infarto, unha convulsión, pero había que correr. Así que todos saíron correndo, eu por suposto quedei ali dándolle voltas ao café. E a enfermeira quedouseme mirando e díxome, ti que? Logo, ti non corres? E eu dixen, eu, que va, eu son a psiquiatra. Os psiquiatras non corremos nunca. Só corremos cando hai pinchos nos congresos. O resto do tempo vamos como a cámara lenta, para non perder o flow. Bueno, este rapazo pobre ao principio non daba unha. Un día chegaba e decíache, Iria, este di que non ten ansia, eu creo que para ti. E eu decíalle, no, a ese pide yo unha analítica porque o que ten é que está cansado, igual o que ten unha anemia, máis ben. E o día seguinte decíache, chegaba e decíache, que fago, chamaría a trauma, porque di algo de que lle caeu a paletilla. E eu decía, no, ese é para mí que está unha depresión. Bueno, a mí todo isto o que me fai reflexionar é sobre as avantaxes indubidables que para mí tivo o uso do galego na miña práctica diaria. Gracias. Traio chauga. Todo ben. Bueno, a primeira avantaxe indubidable de utilizar o galego na nosa práctica diaria é a facilidade para recoller a historia clínica. Vale. Isto que lle pasou ao meu compañeiro parece unha anécdota, bueno, unha anécdota divertido, pero realmente sí que pode producir unha perda da fluidez da comunicación. Canto máis fácil lle poñamos ao paciente a expresarse e a poder ser expresarse na súa lingua, máis rica e máis completa vai ser a información que nos achega. En medicina isto é o 50% do traballo. E vos iba a ensinar eles que en psiquiatría eu diría que incluso máis. En segundo lugar, empregar a mesma lingua que o paciente mellora a relación médico-paciente. Non digo que non se poda ter unha boa relación médico-paciente falando en linguas diferentes, pero digamos que se a lingua é a mesma, sí que se dá unha maior complicidade e unha maior identificación cultural que, da outra maneira, pues, é un escollo que temos que salvar. Vale. En terceiro lugar, non podemos pensar tampouco que a lingua é simplemente un instrumento de comunicación. A lingua está atravesada por moitos outros factores. E o español, ata aí pouco, era unha lingua de prestixio fronte ao galego, que era unha lingua con menos prestixio. Se a iso lle sumamos que o rol do médico sea un rol que de por sí pode ter un certo valor de prestixio ou un certo valor xerárquico, se aínda por riba utilizamos unha lingua diferente, isto pode verse incrementado. Se queremos facer unha medicina centrada no paciente e non queremos ser profesionais paternalistas que lle digan á xente o que teñen que facer, senón que queremos ser persoas que comparten con outras persoas coñecemento técnico especializado nun eido concreto para axudarlle a tomar decisións, temos que intentar banir este tipo de barreiras. Por último, decir que a lingua non é só un instrumento de comunicación, sino que conforma a maneira que temos de ver o mundo e a maneira que temos de expresarnos nel. E iso é unha riqueza que tamén, en tanto a saúde, non deberíamos de perder. E sobre todo non perdedes o flow.